Podemos ver habitualmente nos medios e nas redes vídeos e fotos creados con inteligencia artificial. Como afectará a privacidade da xente que a IA poda imitar e mesmo falsificar cousas, por exemplo, voces, vídeos ou fotos? A inteligencia artificial está facilitando ou amplificando as posibilidades de quen quere facer mal no mundo, pero tamén, cada vez máis, está facilitando que os que combaten os ciberdelitos podan ter mellores ferramentas para combatilos. Como afecta a privacidade a IA que poda pasarse por outras persoas para facer ou conseguir algo? O sea, temos que estar moi alerta con isto, moi alerta, porque a capacidade da IA é enorme. Bueno, o vedes, non? O percibides, porque o que vos vedes, incluso o que eu vexo, é como a punta do iceberg. O que está por debaixo non o vemos, pero todavía é máis perigoso. Hai unha axencia española de supervisión da inteligencia artificial situada na Coruña. Que función cree vostede que debe ter esta axencia e como pode ser verdadeiramente eficaz? A función de supervisión é a máis importante, non é a única. Ten tamén responsabilidades de concienciación pública, pero a de supervisión significa eso, velar porque aquelo que a lei establece que se debe de facer en España se está cumplindo. Hai preocupación sobre o uso que os menores de idade podan facer da IA. Cales son os principais perigos aos que nos temos que enfrontar? Como debemos facelo e de que modo cree que vai a inteligencia artificial a influir sobre nós? Hai que deixar liberdade para, digamos, vivir sin un corsé asfixiante, pero ao mesmo tempo hai que irvos educando no uso de instrumentos que poden ser moi nocivos para vos e para o resto de compañeiros.